manteño a postura de que a proposta vai adiante, que se vote, e a la outros teñan, no caso de que non se aprobe, pois atendan as reclamacións dos traballadores que van a ser os perjudicados neste caso, e por enriba a propia casa que no momento en que os traballadores eran os perjudicados desta situación, pois, o que se consigue, vía colectiva de obra, porque eu sobre todo non se tenta máis o que se consigue vía negociación colectiva, que é paz e tranquilidade sindical, que parece que por o grupo do Partido Popular do Bloque queren levarnos a situacións como as que hai na Xunta, como as que hai en Justicia, como as que hai no Concello de Lugo, como as que hai noutras